haberse evitado, y creo que eso ha enfadado mucho a la gente. También entiendo que hay muchas personas que están en una situación bastante desesperada. Todo el mundo comprendemos que 5 millones de parados es una cifra abrumadora. También es verdad que esa cifra abrumadora no corresponde exclusivamente al Gobierno central, porque las comunidades autónomas tienen competencias en materia de empleo. Y entonces, en las comunidades autónomas también hay que fomentar el empleo y minorar las cifras de desempleo. Por lo tanto, bueno, me parece que la situación no es tan esperanzadora como alguna gente piensa, sobre todo teniendo en cuenta que, a pesar de que se ha ganado con una mayoría absoluta, a pesar de que el Partido Popular ha ganado, evidentemente, con mayoría absoluta, no ha sacado un porcentaje mucho más alto de votos que en las últimas elecciones en que ha perdido. Es decir, no es que haya muchos más votantes y muchas más votantes que le den su confianza, sino que ha habido muchos votantes y muchas votantes que o bien se quedaron en casa, o bien han votado en blanco, o bien que han votado a otras fuerzas políticas diferentes. Pero el porcentaje de votos que han sumado a los resultados anteriores es un porcentaje pequeño. Bueno, señor Jorquera, para usted, ¿cuáles son las causas de estos resultados, no solo del BNG, sino en general, ¿no?, de estos resultados electorales de cada partido? Ben, no que afecta o resultado global, a vitoria por maioría absoluta do Partido Popular, na miña opinión, pesou máis os deméritos do Partido Socialista e do Goberno Central en particular que os méritos do Partido Popular. Por unha banda, eu creo que é xusto recoñecer que esta crise tan aguda, tan profunda, que xera unha erosión tremenda a todo o goberno, sexa da cor política que sexa, estamos vendo absolutamente en toda Europa, onde os partidos que están dando soporte ao goberno están sufrindo un fortísimo desgaste electoral, e creo que, de todas maneiras, ese desgaste viuse agudizado, no caso concreto do Estado español e do Partido Socialista, polo xeito en que o goberno central xestionou a crise. Eu diferenciaría a legislatura pasada en dúas fases. Na primeira fase, creo que o goberno central pecou de tardar en asumir que había unha situación de crise, de tardar en reaccionar, de facer, ademais, unha resposta á crise económica consistente nunha batería de medidas moi inconexas que non revelaban a existencia dunha dirección clara do que se quería facer para favorecer a recuperación económica, pero, sobre todo, a partir de maio do ano 2009, prodúcese un xiro nas políticas, un claro incumprimento dos compromisos programáticos cos que o Partido Socialista concurriu ás eleccións para pasar a aplicar políticas económicas desde o noso punto de vista claramente de dereitas, e iso provocou a desorientación e a desafección en amplos sectores do electorado. Hai un dato efectivamente significativo que o Partido Popular non medra dunha maneira espectacular nestas eleccións, obtén a maioría absoluta, sobre todo debido ao desplome do Partido Socialista. Un Partido Popular que ao longo da legislatura a súa estrategia consistiu pouco menos en que deixar que a propia crise fora erosionando a imaxe do goberno central, fora erosionando electoralmente o Partido Socialista, sin desvelar as súas propostas, sin desvelar o seu programa, esperando, en definitiva, que a propia crise lle dese, por así decirlo, o goberno en herencia. Eu creo que hai outro factor que tamén influiu na vitoria do Partido Popular, ou outros dous factores, procurando ser moi sintético. Por unha banda, un sistema que se nos presenta como turnista, como un xogo de alternancias, donde para a inmensa maioría da sociedade, pois a única alternativa, a única opción real a un goberno do Partido Socialista é un goberno do Partido Popular. Eso quere dicir que o partido que lidera a oposición sempre está en mellores condicións nun contexto deste tipo de capitalizar ese descontento. Pero creo que tamén hai outro factor, e é que, pese a que a crise que estamos vivindo é froito dun modelo económico que é un modelo económico que significa a aplicación económico do pensamento da dereita económica clásica, un modelo neoliberal. En cambio, desde moitos medios de comunicación, desde moitos ámbitos do poder, conseguiuse impoñer ante a sociedade un relato da crise, das causas que provocaron esta crise, que é o relato que máis favorece o Partido Popular. Por poñer un exemplo, a imensa maioría da xente cree que esta crise foi froito dun gasto público excesivo, e iso non ten nada en absoluto que ver ca causa desta crise. Impúxose un relato que é o que favorece a opcións claramente conservadoras, que apostan por un desmantelamento progresivo da participación pública na economía, do papel dos poderes públicos como reguladores
da economía froito dunha campaña, creo que nese sentido enormemente eficaz, de desviar a atención sobre as causas raíz da crise económica para entón, por tanto, poder acertar nas solucións á mesma. Señora Alberto, creo que la crisis ha sido una das principales causas de que se produjese este cambio. Bueno, a crisis non é a principal causa de que se motive este cambio, é a mala xestión desta crisis, eu diría. Con respecto a todas estas políticas levadas a cabo polo Partido Popular en distintas comunidades autónomas, por exemplo, temos aquí na casa, o Partido Popular gañou as eleccións por maioría absoluta no ano 2009 a Xunta de Galicia, e agora no ano 2011 os votantes volven a votar outra vez o Partido Popular, pese a todas estas medidas que vos dicides que son tan malas para a poboación. E vamos 2 anos de goberno do señor Núñez Feijóo. No ano 2008 o PSOE e o BNG cos seus votos aumentaban o Partido Popular en 120.000 apoios. A día de hoxe o Partido Popular o supera os dous xuntos en 220.000 votos. Digo eu, se a súa política fora tan mala, as eleccións e o sistema que se convocan cada 4 anos, cada 2 anos, na maneira que unha persona pode votarlle o respaldo aos dirixentes que están gobernando, se estiveran en contra desas políticas e se temeran, se a poboación galega temera por algunha circunstancia que en España se van a facer estas políticas, non o votaría, non as temen, o mellor es que as desexan. E tamén tendo en conta que en Galicia, pois, que é moi importante, dos 315 concellos que temos, en 307 ganou tamén o Partido Popular. É que podemos estar de acordo, podemos non estar de acordo, evidente, vos non vades a estar, pero o pueblo mayoritariamente que foi a votar apoiou o Partido Popular nestas eleccións. Vamos a ver. Disculpe, señora Rodríguez, tiene el turno de palabra. Bueno, sí, vamos por turno. Bueno, yo estoy de acuerdo en que habéis ganado, que ha ganado el Partido Popular. Creo también que tenéis un electorado muy fiel, es un electorado muy fijo. También creo que el electorado de izquierdas es quizá mucho más crítico con los propios partidos de izquierdas y que entonces fluctúa más y reparte más el voto. Y en unas ocasiones vota pues a los partidos mayoritarios, en otras ocasiones vota a otros partidos y en otras ocasiones no vota. Eso no suele ocurrir con los votantes y las votantes del Partido Popular, que suele ser, pues como estamos viendo, porque el porcentaje, como comentábamos antes, no es mucho más elevado para tener una mayoría absoluta con tanta solvencia. Creo también que es cierto que la crisis quizá se haya gestionado pues no de la manera más adecuada. Es verdad que las medidas han venido muchas impuestas directamente, como está ocurriendo ahora con otros países. Afortunadamente aquí no nos han puesto a dirigir a ningún tecnócrata, ha venido del Fondo Monetario Internacional y yo creo que es el momento de actuar políticamente, no actuar con una economía que es quien ha creado los problemas en los que nos vemos metidos y metidas en estos momentos, que difícilmente quienes han creado el problema lo van a poder solucionar. Bueno, yo no quiero decir de momento nada máis. Sí, señor. Eu simplemente o que quería apuntar é que os resultados son os que son, e iso ninguén o discute. E creo que todos respetamos a decisión da sociedade e, polo tanto, o Partido Popular tivo un apoio inequívoco para gobernar, está plenamente legitimado para gobernar, e iso ninguén o pon en cuestión, pero simplemente quisiera recordar, en primeiro lugar, que estas non son as eleccións autonómicas. Aquí o que non se estaba xulgando e valorando é a acción de goberno do señor Feijóo. Creo que foron as eleccións que se dirimiron noutras claves. Logo, independientemente dos resultados electorais, os datos son os que son. En Galiza, o paro está medrando significativamente por riba do Estado. En Galiza, o índice de produción industrial está en caída libre, cando no conxunto do Estado está empezando a recuperarse, ainda que sexa moi levemente, e Galiza volve a ter un saldo migratorio negativo. Volve a haber máis xente que migra da xente que inmigra da xente que procede de fora para pasar a vivir ao noso país. E ademais unha migración que sobre todo se concentra nas xeracións máis novas, mellor formadas, o cal constitúe unha auténtica sangría para este país. Eses son os datos obxectivos. Esos datos non polo feito de que gaña o Partido Popular
non deixan de ser distintos. E esos son os datos obxectivos da situación económica que estamos a vivir en Galicia. Pero en calquer caso non eran unhas eleccións autonómicas. Por lo tanto, non se estaba valorando a xestión do goberno Feixóo. Pero, en segundo lugar, e xa para concluir, unha cousa é que todos os demócratas aceptemos o resultado da vontade popular, que ninguén discuta a legitimidade da maioría obtida polo Partido Popular, que ninguén discuta que sea a vontade mayoritaria, e outra cousa é que teñamos que abdicar do noso discurso. Eu nunca escoitei o Partido Popular cando